Vilalba súbese este domingo a Mountain Bike. Preto de 300 ciclistas confirmaron a súa participación na cuarta ruta BTT Terrachá, que transcorrerá polos mellores paraxes dos concellos de Vilalba, Muras e Xermade. Durante todo o inverno temos eh, amigos que nos piden vir a esas zonas, porque son zonas que, que para eles son, son únicas. Son grandes soutos, son, son zonas de vagoadas, zonas de ríos, zonas únicas que hoxe por hoxe por aí apenas teñen. Entón, moitos deles é o que buscan, non? A tamaña a 5 de abril ainda están abertas as inscripcións desta proba que conxuga deporte e turismo e que está deseñada para todos os públicos con tres percorridos de 40 50 e 60 km unha excepcional oportunidade sinalaron alcaldes e representantes dos concellos na súa presentación para dar a coñecer, a comarca. O ciclista que pasa por ali ou en calquera outra tipo de prova deportiva vai a quedarse con que os bosques, os outos, por donde pase, son únicos, son exclusivos e que eh, mellor noutra ocasión volve ali coa familia ou con un grupo de amigos. A zona que pasa por Xermade pues, está incluída no, no LIC Serra do Xistral, na Red Natura 2000, e que hai uns paraxes, non vamos a decir únicos, porque a provincia é preciosa, pero do, do millorciño da provincia. Conta co patrocinio provincial e coincide con eventos como a Ruta dos Lobos da Fonsagrada convertendo esta fin de semana a provincia no epicentro da BTT. Estamos falando que máis de 700 deportistas, homens e mulleres, pois pues van a estar facendo pues, cicloturismo na nosa provincia. Que é importante apoiar este tipo de proas, este tipo de, de eventos, e moito máis, sobre todo cando contamos ca colaboración de tres concellos e implicación tan grande que está a facer o clube por desenvolver unha, unha cuarta edición. Unha edición na que ademais os participantes e os seus acompañantes poderán desfrutar dun dos nosos produtos máis populares. Resaltando tamén un dos produtos que, que son embaixadores do noso pobo. Ao coincidir coa celebración da Feira do Queixo de San Simón.